Rueda aposta por converter Galicia nun polo de atracción de investimentos. O presidente da Xunta destacou a necesidade de aproveitar as oportunidades que ofrecen as novas industrias. Esta maña o titular do goberno galego, Alfonso Rueda, participou no foro Cumprir os Compromisos a folla de ruta da Xunta para 2030, organizado pola Voz de Galicia, Nese escenario, Rueda apostou hoxe por consolidar a Galicia como un polo de atracción de investimentos e aproveitar as oportunidades que ofrecen as novas industrias co xectivo de xera riqueza, emprego e prosperidade de caro futuro. Que temos unha, unha base sólida que é a confianza da xente. Ao mesmo tempo, poucas excusas para non cumplir. Non? Vendo que hai ao redor, non? todo parece tan difícil de onde a xestión, o cumplimento da palabra, o cumplimento dos objetivos parece algo secundario, para mí, dende logo, non o é é algo absolutamente fundamental e confío moito en que a xente todo isto o analice e despois saque conclusións. E cada vez teño máis claro que os políticos nos poñen para resolver problemas e non para crealos, eh. Rueda fixo fincapeno no futuro de Galicia e na importancia de que se cumpran os fitos marcados, puxo en valor que a Xunta está cumprindo os objetivos prioritarios para os primeiros 100 días de goberno. Prometimos tamén nos 100 primeiros días impulsar mil plazas públicas de residencia. É unha realidade, vai ser en convenios con concellos, con diferentes institucións, eso vai ser unha realidade nos 100 primeiros días. Melloras na, na sanidade pública, agora falaré un momento disso, tamén importantes, fecundación in vitro, ampliar os casos e as edades. Temos un, un reto demográfico que, aparte de outros plantexamentos, pero incluso aunque só fora por eso, ampliar as posibilidades de fecundación in vitro creo que é algo importante. Eh, vivendas tamén, temos un compromiso de duplicar o parque de vivendas, 4.000, nada máis e nada menos, nunha legislatura. Esta mañá, o presidente da xunta e o consellero de emprego, José González, reuníronse por primeira vez con o novo director xeral de Vegal-Xaeroski, José Manuel Ferreño, con quen avaliaron os diferentes proxectos nos que traballa a compañía para seguir creando riqueza en Galicia. No encontro tamén participaron o propietario e anterior director da empresa, Joaquín González, e o director de expansión e franquicias, Pedro Suárez.